Co reparto de 20 huchas en varios establecementos comerciais, novas xeracións de Lalín comeza unha campaña solidaria para recadar fondos para o pobo haitiano. Tomamos como punto de partida, por facilitar a recadación dos fondos, situar unhas huchas nos establecementos comerciais da vila. Estas huchas permanecerán a disposición dos clientes dos establecementos durante aproximadamente 15 días. Este é un tempo que consideramos prudencial porque permite a todos aqueles que queiran colaborar e ao mesmo tempo fai que esa axuda chegue nun plazo asumible. Os cartos reunidos serán enviados a Haití para axudar na compra de alimentos e de menciñas, especialmente para os nenos. Non anunciamos ningunha organización específica coa que colaborar e a que donar os cartos recadados, porque eso dependerá da cantidad que consigamos. Porque, por un motivo, si a cantidad é respetable, a podemos dividir entre organizacións que se dediquen a distintas cuestións, pois farémolo así. Si a cantidade é escasa ou non é suficiente como para que podamos presentarlas a máis de unha organización, pois será unha sola que reciba estes cartos. As huchas foron repartidas xa na xornada do venres e estarán durante como mínimo 2 semanas.